pirucho, capa, barriga e ferrón. Hai 3 tipos de ferrón: o ferrón de tope, o ferrón de bola e o ferrón de punta. Eu chamo-me Andrés. Vou falar un pouco do vocabulario do peón. A ver, isto chamase piola. É unha corda feita de lá ou de calquera outra ferramenta que se utiliza para enrolar o peón e para bailar. A ver, cando o peón o bailas e se queda quieto, eso chamase busaina dorminte. Unha busaina é un tronco feito de madeira de buso. O buso é unha árbore. Cando non se está quieto e non é busaina dorminte, se move, eso chamase campanear. Agora vamos falar das averencias co peón. Por exemplo, bailar cunha man, facer ascensor e facer a serra. Para bailar unha man, tes que bailar o peón, darlle unha volta e levantalo a man. Para facer ascensor, tes que bailalo, darlle 2 voltas e levantalo e sube como un ascensor a man. E para facer a serra, tes que bailalo, dobrar a corda a metade e pasarla por o peón. E así te sube a corda. A ver, eu vou falar un pouquiño dos solos. Vou explicar dous. O bezo, o solo do bezo. Fanse 2 liñas no chan, como esta e esta. No medio ponse unha moeda, unha chapa ou calquera cousa. Un pouse nun lado e outro no outro. Deste lado, por exemplo, se estás neste lado, tens que intentar dar a moeda ou a chapa e que pase para o outro lado. Se pasa para o outro lado, esa moeda queda chapinha. O turbo faise un círculo no chan e faise triángulos. Triángulos máis pequeniños ou máis amplios. Nesos triángulos, depende da amplitude, se ponen os números. Os máis estreitiños ponse máis números máis altos do 1 ao 10 e os máis amplios máis números máis baixos. Tiras o peón ao círculo, se che queda un número 9, pois quites 9 puntos. Agora vai vir o avó de Lucía a explicarnos as cousas que facía de pequenos co trombo. Son avó de Lucía, que está aí moi coloradinho. Hai un pouco máis de vergonza co abuelo, claro. E contarnos algo de cando era novo, como bailábamos o peón daquela, os peóns que había, bueno, nós chamábamos de trompo, que tamén é a palabra trompo, non? Decía eso o mismo, non? A busaina, máis a borracha, todo eso, máis a peón. Entonces, non había como estes trompos que hai agora, de coronilla, estes de coronilla, estes nós chamábamos de muller, daqueles tempos. O noso auténtico peón non se vendía en comercios. Había un gaiteiro, un señor que traballaba, facía gaitas. Non tenía a partilla de Magdalena? Non, iso non vale para iso. Iso facedelo ahora porque os dá a gana ou os enseñamos así. Enganchaba aí, pero non é así. E facía o señor que se chamaba así, na Rua San Pedro, onde me criei eu. E facía os aparellos de madeira das gaitas. Vivera a Zarzúa, fai pouco que morreu, ainda fixeron un homenaje fai pouco. Eran de madeira de buxo, os troncos, o chaco, como eran destes. Porque estes, se xogábamos ao xogo que facíamos antes, porque comprabas o trompo ali, facía xo. E levaba un ferreiro, que había en Caramuniña, sabedes onde é, non? Caramuniña, detrás do Museo do Arte Contemporáneo, por ali. E facía unha punta de ferro, quentaba e metía a forza aí na madeira esa. Como esa madeira moi dura, non se estropeaba, quedaba aí, metía un agua para que enfriara a punta, afilaba e facías unha punta pero grande, e afiladiña. Entón xogabas, como chamábamos nós daquela, os bechos. Poñíamos unha señal, e o
que quedara máis lexos da señal esa, era o que chepaba, deixaba o seu trompo ali. E pois nós tirábamos a ese trompo a facerche vechos, que a punta afilada que tiña, a facerche marcas. Se non lle dabas a primeira vez o tirar, tiña que coller ca man e deixabas o que era encima. E se non lle dabas, de ninguna das veces, o outro salvábase e quedabas ti. Se xogábamos con este, se algún se chepaba, quedaba ali, estes fendíamos, abríamos ao medio cos outros, que a punta que levaba, a vasca forza que tiña, porque o buxo era unha madeira moi dura, que xa sabedes como cal é a madeira do buxo, non? Que tarda anos en facerse, e depois outros tantos anos ou máis en secar para poder traballar, senón non se pode traballar. Está verde, e máis ese tronco, abre ao medio, está por razón, e mentras non abra, non vale para traballar. Entón, así, e xogábamos eso, depois xogábamos outro xogo, que facías o redondel, como di este, pero sin números, o redondel na terra, claro, había terra, que agora non se pode xogar en ningún sitio, porque todo é pedra, non? Entón, aí non se pode tirar con forza do tronco, porque a punta estropease. E xogabas ao redondel, tirabas, se quedaba o tronco ali bailando, e todos tirábamos a darlle, salía, porque para ese xogo tíamos un trompo un pouco máis largo, que ao acabar de bailar, empezaba a cabecear, e salía por fora do redondel. Se non salía, pois quedabas ali. Era máis que así, eran esos dos xogos que había. Facíase un nudo aquí abaixo, enroscábase na punta así, e non escapaba nunca. Porque, claro, o trompo que usábamos nós non tiña nada desto. Nada, absolutamente nada. Entonces, por exemplo, se ten a miña neta e o trompo dela que non trairía, das dúas netas, se ven como está, que está con un nudo, que se pon así, e un nudo aquí abaixo de todo, enróscase e non escapa nunca. Por eso, isto é de adorno, non é? Vale. Proba, para vedes como... para ver vos como bailamos o trompo. El vai facer a seda, e eu vou subir ao nudo. Se non fate Non é reloxo, pero fai tic-tac. Non usa pilas, pero non para de andar. Que é o corazón. Cae no chan, pero non rompe. Cae na auga e desfaise. Que é Papel. Pobriño, todo o día sen parar e non sae do seu sitio. O reloxo. Cal é o animal que anda cos pés na cabeza? Ollo. Vamos contar unha historia que nos pasou a miña veciña, a Claudia, a miña irmá e a mí. Estábamos merendando na miña casa cando rematamos, baixamos para xogar a casa de miño. Como non había ninguén, collimos os ovos das galiñas. Collimos os que había, 5. Un comónse yo, outro escachou no cemento e outro caeuselle a Claudia, ao chan. Fomos camiñando pola estrada e atopámonos ca nai do primo de miño e nos dixo que os pais habían ido a Brins. Nese momento decatáramos de que Claudia deixara a porta aberta da casa e o can escapara. Seguíamos cos ovos nos petos e tiñamos que deixarnos nos galiñeiros. Tamén tiñamos que ir a polo can e tamén ir a polo
Vou vos contar uns poemas. O primeiro é de Antonio García Teijeiro. Tamén está no libro de Loiro de Papel. Un rato dixo a lúa: nunca reparas en mí, por iso vivo na rúa, metido nun calcetín. Ela fitou na praiada, dironche ganas de rir. Daquela apagou a lámpara e dispúxose a dormir. Polo desprezo da lúa, o ratiño, moi aporizado, berrou con moita forza: xa non estou namorado! Citar titúlase As cores do mar e é de Julia González González. As cores do mar. Azuis son as sardiñas que surcan alegres o mar. Verdes, as algas verdes que bailan suave zumbar. Amarelas as bujinas, cos que escoitas lonxe o mar. Coloradas as estrelas, as estreliñas do mar. Brancas as espumas que acariñan o areal. Mira o arco da vella que está a facer o mar. Chámame Pedro, os vou a contar unhos chistes. Por que a galiña quere moito os seus pitiños? Porque lle costou moi botelos. Como se queren un chinche e unha chincha? Pois chincheramente. Mamá, por que meus amigos me chaman fin de semana? Pois non o sei. Domingo. Como se di? Delgado un chino, flaco chino. Boas noites, Maruxiña. Hoxe vengo che dicir de tanto como te quero sentir non podo vivir. Pois por moito que me queiras, moito máis che quero a ti. Todo o día e toda a noite só estou pensando en ti. Pouco máis has de pensar. Tranquila podes estar. Que se teus pais nos deixan, logo nos imos casar. Polo meu pai non hai cuidado. O malo é a miña nai, que dixo que me mataba antes de me deixar casar. Pois se a tua nai non nos deixa, facemos desta maneira. Casamos como os paxaros, detrás dunha silveira. Miña nai xa ven aí, está recollendo no gando. Fala con moito xeito, que ten un xeño moi malo. Boas noites, miña sogra. Veño que pedir a filla, se me dá, sento un pouco que senón marcho asiño. A miña filla Farruco é moi nova para casar. Só che ten 40 anos e pódese destragar. Miriña, teño chegado un recado. Ou este a miña muller, non hai de ser casada. Pois imos contar un conto moi especial.